Onde carallo vai o mando? Onde está? Está aquí. Pois veña, dai aí. Oxe, os tiranos mortos en Mira quen baila. Déxate levar por min. Soy un asesino de masas, pero bailando sempre bailei moi colectamente. A ver logo, A ver logo. Volta. Ai, meu estalinciño. Ditador sí, pero bailas como máis. Cala, baila. E chégate máis, tontorrón. Ben, chegou a hora de escoitar o veredicto do noso xurado. Hoxe están con nós unha señora da Coruña, un señor indocumentado e a Madre Teresa de Calcuta. De técnicas, dúas parellas estiveron moi ben. Os movimentos case que perfectos, unha técnica moi depurada. Pero non sei, noto neles algo inquietante. Non sei que non, como se non fosen trigo limpio. Tan carallán son os tipos, Ai, desde logo vendo os tan riquiños, digo eu, que máis terá o que fixer? Sí, así. Pasa que a xente é máis repugnante que Cristo. Contame logo do campo de fútbol. Eu pensei que na Carballeira ensaiamos facer os adosados. Tempo ao tempo, Lino, tempo ao tempo. Xa dirán os chalés. Hai que facer as cousas como Deus manda, como fan en Madrid. Normal. Primeiro, pinchas os carballos todos falando do boqueo de porto. Se tes o xolado isto. Despois, faz o campo de fútbol, que non é máis que botarlle un pouco de erva ao solado. E o chalés? Tranquilo, home, agora veño, non teñas presa. Daquela, unha vez que botas serva, vas ao urbanismo, recalifica os terreos, e unha vez feito xa podes meter as catrapillas. Pois bajo de xogar ao fútbol, nada. Porque fútbol nin que gastes, home. Hoxe en día un campo de fútbol non ten nada que ver co fútbol, ten que ver coa construcción. Se ti tes un campo de fútbol, prácticamente se pode dicir que tes media urbanización no tapo, comprendes? Sí, como avanzan os tempos, Macías? Ai, se non fose por nós, polos industriais da construcción, este país habría de ir pro caralho. Felicidades aos dous equipos por xogar un partido con tanta deportividade. Grazas. Realmente foi un partido xogado con moita corrección. Ben, perdoa, amigo de Vigo, pero eu máis que de corrección falaría de elegancia, O que foi un partido xogado con elegancia. Home, sí, amigo da Coruña, foi un partido elegante, pero eu creo que a deportividade foi o máis salientable do encontro, non? Perdoa, non é por levar a contraria, amigo de Vigo, pero eu, para min, o máis salientable precisamente foi a elegancia, que foi unha constante en todo o partido. Sí, non será por levar a contraria, pero parece, Cando digo que o partido foi xogado con deportividade é que o foi e punto, estamos, amigo da Coruña. Perdoa, amigo de Vigo, pero ese ton estará ben para falarlle a túa irmá, pero non para falarme a min. Perdoa, é que ás veces despístome, como estou feito así a falarlle a túa nai. Pois xa que estamos, vouche remangar un ostión. Mira, sempre pagarme a mí tens que volver a nacer, mamalón. Ai, sí. Sí, señor. Perdón, pero non lles parece unha mágoa rematar así este derbi? No, perdoe, señorita, pero isto non é unha pelexa, isto é unha disputa deportiva, Perdoa, amigo de Vigo, pero eu diría máis ben que se trata dunha discusión. Así, unha discusión. Perdoa, amigo da Coruña, pero o termo exacto para referirnos a isto é disputa deportiva. Ti és un imbécil, home. E ti un mamalón, E ti un portugués. E ti un turco, home. Miña nai díxome que non facía nada de deporte. Como que non, Costolla? É o que facemos todos os días. Pero se non facemos deporte. É o botellón, que crees que é o botellón? Claro. Pois tamén tens razón. Aí está, Costolla. Ainda lle vou dar aí un repaso aí, Que che parece? Dale. Aí va la hostia, venga.
segundos. Hoy superas eso. Guau, pero fixéchelo moi ben, Guau, Stolla, dale. Tócache. Boa, Betty. Pa min que isto de botellón é o deporte máis duro do mundo. Descarado, Stolla. Ao lado disto, o ciclismo é unha mariconada, né? Descarado. Ademais, aquí non hai dope. Claro que non. Buah, que che parece si lle damos outra para ir entrenando por Tigueira e todo eso? Costolla, quitas as tarpas. Quitas as tarpas, Costolla, que te veo venir. Sí, Costolla, estamos en lo que estamos, oíches? Buah, Dedicación, sacrificio. Veña, dalle claro aí, que sí. Costolla. Va, pues voulle dar outra voltiña, Aí vamos. Costolla, ainda te vas lesionar e estamos en plena tempada. ¡Adiante! ¡Pase, pase! ¡Cago en Dios, qué pesado! A ver. ¿Cómo estamos, magistrado? ¡Abogado! Vamos a ver, quería falar con vostede, se é posible. Claro que é posible. Ten un minuto? Sí, sente. Quero expoñerlle unha idea. Moi ben. Bueno, isto é unha cousa sinxela, pero penso que é un negocio lucrativo. Sinxelo e lucrativo. As miñas palabras favoritas. Continúo. A ver que lle parece. Moi ben. É unha competición na que vería que andar a patadas cunha pelota de coiro. Fantástico, porque as competicións sempre resultan. Siga. Colleríamos 11 fulanos dun sitio e outros 11 fulanos doutro sitio. E ala, a xogar! Sí, señor, empézame a soar algo coñecido todo isto. Dame máis pistas, por favor. A cada un deste grupo de fulanos chamaríamoslle equipo. Equipo. E tendrían que intentar meter a pelota de coiro entre 3 paus. Sí. E ollo, atención, moi importante. Non se pode facer cos mans. Habería que andar a patadas. Escoite unha cousa. A eses 3 paos poderíamos de chamar porterías. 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 É bonito, é moi bonito. Porterías. Pero hai máis. Sabe que? Habería un xuiz. Home, un fulano que di o que se pode facer e o que non se pode facer. Moi ben. Teñolle un nome. Sí. A ver que lle parece. Escoite. Árbitro. Pois sí, señor. Soa moi ben árbitro. Agora que me lembro. Non, home, non, iso xa existe. Xa está inventado. Non me mate, por favor. Chámase fútbol, é un deporte, pero que é moi popular. Xa, pero... non é exactamente eso. É que hai un detalle clave que non lle contei. Vamos ver. Miña idea é que nesta competición todo o mundo iría en pelotas. Os xogadores en pelotas. Os suplentes en pelotas. O árbitro en pelotas. Todos en pelotas. Que lle parece? Que si a cousa cambia, amigo, todos en pelotas. A que sí? É a idea máis brillante que escoitei na miña vida, sí, señor. Sabíao. Xa, digo eu, xa que están todos en pelotas, poderíamos aproveitar e que xogasen nun campeonato chamado Liga. Todos en pelotas nunha liga. Perdón, pero non me gusta moito. Pareceme rebuscado. Pois buscamos outro nome. A ver. Teresa Herrera. Non, tampouco. Champions. Nada. Se non atopamos un nome axeitado para a competición, deixámoslo aquí. Pero, home, por favor, que é unha lástima. Fútbol en pelotas, iso é unha ideaza. Non paga pena, é quemar unha idea. Deixe. Vai a misa. Trotsky, aquí os dous soiños, facéndonos compañía. Xa hai casi 8 días que non collemos a ninguén, Unha semana. Mira aquel ricito de oro, voulle parar. Ei, amigo, suba. Gracias por parar, xa estaba farto de andar, Home, é que vostede non é nada de andar, vostede é máis de xogar ao fútbol,
Non sei por que dixo. Porque vai ser pola pinta, home. Se lle ve que a vostede lle encanta o fútbol. A min? Non, a min non me gusta o fútbol. Mira, home, está de carallada, non? Non, eu son unha persoa seria. É que ten que ver con ser seria. Se leva a camiseta de Maradona. A camiseta de quen? Maradona, home. Perdón, pero non sei quen é ese señor, non? É a primeira vez que escoito ese nome. Pola Virxe da Barca, non me sabe quen é Maradona. É un dos millores xogadores da historia da humanidade. É unha das persoas máis coñecidas do mundo e non sabe quen é Maradona, por favor. Pois, non se poña nervioso e mire para diante, por favor. Pero todo o mundo coñece a Maradona, todo o mundo. Pero eu esas cousas parecen unha perda de tempo. Eu son un home de negocios e non... O fútbol non me gusta, ademais, pareceme que envileza as masas. Envilece. A ti que había que envilecer cha cara, home. Pero logo porque vai vestido así. Que pasa? Non lle gusta? Mire para diante, por favor. Pensei en poñerme así porque teño unha reunión de traballo e pensei en ir elegante, nada máis. Non sei, tampouco eu me meto coa súa forma de vestir. Home, era o que me faltaba porque se lle arrimaba unha que... Por favor, home. Bueno, por favor, mire para diante. Ou senón, mire, páreme aquí, deixeme aquí que eu xa continúo. Mellor, porque senón aquí ia haber unha desgracia. Veña, póñaseme fora. Un momento, espera. Mira o que ten no lombo. Que pasa? Que hai? Mira. Maradona, amigo, e agora que me di? Será a marca da camiseta, non sei. Ai, me cago no tipo. Fora daqui, home, fora daqui. Non me poña máis nervioso ainda. Canto ben fixo Saddam Hussein, Dios mío. Ai, como trasqui. Ai, sí, ao mellor era Kempes. Bueno, é igual. Marisco, veña churrasco. Non me cago no tipo de... Onde dixeches